Pásama, pásama. A min. Devólvema. A min ninguén ma vai pasar ou que? Pasádema dunha vez. ¡Hala! Talalo, que biqueirada impresionante. Agora temos que ir pola pelota. Ven comigo, que ti dendo aire ves mellor. E ti, de onde quitas tanta forza, Talalo? Viches que morea de maceiras hai? Están cargadiñas de mazás. ¡Que maravilla! Tes razón. Talalo, para a próxima non lle deas con tanta forza. Mira a pelota, está debaixo daquela maceira. Vai por ela, anda. Iso pásache por bateres tan forte na pelota. Oh. De onde ven esa gargallada? Oh. Había ben tempo que non ría con tanta gana. Foi chistoso, a que sí? E vostede, dona Maceira, por que está aquí separada das outras? Isto ocorre porque eu nacín neste sitio e non che me importa nadiña estar separada das miñas irmás. Así medro moito máis e estou moito máis a gusto. Pero este ano choveu moi pouco e a min non me chegou ningunha pinga d'auga. As miñas irmás deron moitas mazás, pero, claro, a min non me naceu nin sequera a primeira. Como sabedes, o que máis nos gusta ás maceiras é estar cargadas de mazás, para que toda a xente as poida probar. Ah? E nós podemos facer algo para axudarlle? Só se podedes facer que chova a caldeiros e que o vento leve con el as follas secas. En fin, espero que algún día probede as miñas mazás. Agora temos que marchar, dona Maceira. Pero non se preocupe, que lle habemos de axudar dentro de nada. Meus amigos, temoslle que axudar a dona Maceira. Como non tivo auga, coitadiña non deu mazás este ano. E como lle podemos axudar? Que idea tan boa, Talalo. Dona Maceira vai quedar tan fresquiña como se fose nova. ¡Ah! ¡Está chovendo! ¡Paréceme imposible! ¡Auga! ¡Chove a cachón! ¡Isto é xenial! ¡Maravilloso! Erades vos! Moitísimas grazas pola rega! Oh! Ei, mirade para dona Maceira, nacéronlle flores na cabeza. Que cousa máis rara. Momo, esas flores nacenlles a todas as maceiras e vanse converter en mazás en cousa duns poucos días. Bo día, dona Maceira. Agora está vostede cheiña de flores. E hai que ver que bonitas son. Grazas, meus amigos, cando as mazás estean maduras, podedes vir comelas que vos pete. Que ben, eu quero un cesto para min soa. Pois daqui a un tempo habemos volver para ver cantas mazás ten xa. Ata mañá, adeus. Que maravilla! Cantas mazás ten! Vide, correde, vide todos. Parece imposible. É impresionante, vexo moreas e moreas de mazás. Hai que ver cantísimas ten. A ver, estades preparados? Pero preparados para qué? ¡Oh!
Pois eu aínda xuntei máis. Grazas, dona Maceira, por darnos tanta froita. Pois estas son todas para vos, polo vos que fostes comigo. Ata logo, dona Maceira. Isto foi moi divertido. E saímos á fraga para ver como están as árbores e así as que estean secas podemos as regar. Sí, pareceme moi ben. Mira cantas mazás nos regalou dona Maceira. Mirade para min. Son unha árbore, por iso teño flores na cabeza. E estas mazás están tan saborosas. Ñam, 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 ñam.